como sigas metendo os fociños onde ninguén te chama, vouche partir as pernas. Pensa canto tempo vou tardar en atopar unha foto túa nalgún antro de menores. Queres xogar os cuartos escuros comigo? Xoguemos. Para agora! Non dis nada agora! Santiago Caride está vivo. Terías que investigar a súa muller. Ainda que penso que o mellor que podes facer é esquecerte de todo isto. Quen é? Celia Lago, a muller de Caride. Non teño nada contra vostedes, só quero que me contesten unhas preguntas. Se volvo a ver diante da miña casa, chamo a policía. ¿Hay algo que debas saber? No, nada. Urbano Puga é homosexual. Carne e peixe, Celiña. Se queres ter saúde hai que comer de todo. E se por gusto, moito mellor. Esta é a nosa última chamada, señora Baliño. Dentro de 10 segundos abrimos a porta. Por favor, señora Baliño. Señora Baliño, por favor. Abra. Hola, que pasa? Bos días, señorita. Nada, non pasa nada. Buscan a Lisa, pasoulle algo? Que non pagou o alugueiro. Elisa está dentro. Elisa! Por favor, señorita, isto non é asunto seu. Elisa, son Alex. Abre, por favor. Vou entrar eu. Déxenme falar con ela, por favor. Isto é unha orde de desaloxo. Teño que entregala. Elisa! Elisa Baliño Parga. Sí, son eu. Entrégolle esta orde do xulgado con data de hoxe. Se é tan amable, fírmeme aí. Grazas. Ten 2 días para abandonar a vivenda. Sinto, señora. Bos días. Bos días. Por que non me dixeches nada? Perdoa, Alex, pero non é asunto teu. Wilson! Que? Ti és acuario, non? Cáncer. Pois ainda mellor, escoita. A desgraza, como a serie de números primos, é infinita. Que onte fose un día pésimo non significa en absoluto que hoxe non poida ser peor. Ten gracia, non? Mire, Estero, non estou para estupideces, eh? Estás me chamando estúpido, non? Pois sí. Aí os tes! A min pome que vou pasar o día recibindo insultos, non falla! Kiko, o teu horóscopo é unha pasada, tío. Déxame en paz, idiota. ¡Ja! ¡Mallao! ¡Mallao!
hai 2 seres en marcha no Porto e os números apuntan a que o ciclo aínda está en expansión, non? Así que... Vale, 2 planas. É fodido dicilo, pero a crise vende moito. Debíamos ocuparnos da crise real, non desa merda. Ninguén entende nada de ciclos. A xente está preocupada polo seu traballo, non pola expansión do non sei qué. Se non entendes, explico eu, Non creo que me expliques nada. Debíamos contar a crise de Vigo, non a dos salóns de Frankfurt. É que é a mesma. O carallo é a mesma. A miña veciña de abaixo van a botar da casa, entendes? Hoxe tiña un procurador na porta e ten 2 días para marchar. Esa é a crise real. Iso non é máis que unha manifestación cativa da crise do crédito. Cativa? Dixeches cativa? Dixen, sí. E tamén che digo que non entendo por que talporizas tanto. Pero xoves nas centrais. Cativa? Hai que ter collóns. Alex... Que dicías, Mateo? Que non temos reportaxe para os xoves. Alex debía contar esa historia nas centrais. Nas centrais? A historia dun alegamento sen pagar? Home, Horacio, agora os tipos de interés están polo chan. E o... Hermida, a economía en economía. Alex, como ves? Home, a miña veciña é amiga, non sei. Pois contao como sabes. En primeira persoa, se queres. Non querías crise real. Pois aí a tes. Vale. Has vertido que é a crise. Alex, conta a historia. Non fagas unha editorial. Entendido. Paulo. Imos fumar. Exacto. Horacio, non che conto que vai na primeira deportes? Agora non. Pero despois me veñas con que o Selte as traña... Esteiro, agora non. Non sexas... Pesado? Iesme a chamar pesado? Ou toca pelotas? Ou repugnante? Non, non che ia chamar nada. Cando é a entrevista? Mañá ás 12. Vou ter 1 hora. Non é moito. Sabe o que queres, non? El ten que sabelo todo sobre Urbano Puga. A ver que me conta. Tito Camaño está pendente do 3º grau. Non creo que che vai a revelar o misterio de Fátima. Se concede unha entrevista, algo terá que dicir. Quere algo de ti. Como que algo de mí? Tito Camaño é un narco. Confesou e está cumprindo condena. Non matou ninguén, así que dentro dun par de anos estará na rúa. Se che concede unha entrevista é que quere algo. Non sei que lle podo dar eu. Que carallo vos contarán na facultade? Non sei de que falas, Horacio, dimo ti. Non. Vai ser bonito saber como descobres por ti mesmo. É que debe de haber un erro. Non aparecen ingresados os 6.000 euros de recambios Choupana. Ah, sí, home, de Choupana, sí. Dixo a semana pasada. Non me dixeches nada. Sí que cho dixe. Non. Pois non sei, es que se dio. Dimo agora. A ver, Antón, é Choupana. Un cliente de toda a vida. É que? Que vivimos tempos moi fodidos. E a empresa de Choupana non lle vai ben. Non me digas que o xornal lle prestou 6.000 euros. Home, prestar non. Digamos que lle adiantei a publicidade. Pero aquí consta como pagado. A ver, home, que máis ten? O mes que ven está pagado. Ele encargou as planas, non tiña cartos. E que ia facer eu? Pois dicirlle que non inserimos anuncios gratis. Ai, Antón, é Choupana. Un cliente de toda a vida. Non lle podía facer iso. Tranquilo, home, que o mes que ven está solucionado. Xa me encargo eu. Iso espero, porque para tempos fodidos os que vivimos nós non estamos para perder 6.000 euros. Claro que non. Mira, xa o soluciono eu. Tranquilo. Veña. Non é fácil criar un fillo estando soa. Pero eu nunca me metería nun negocio se non fose polos do banco. O banco? Sí, os do banco. Cando morreu o pai de Dani, cobrámolo do seguro uns 10 millóns de pesetas. 60.000 euros? Sí, máis ou menos. E daquela os do banco vían todo moi doado. Que había que investir, que montar un negocio, que os cartos estaban baratos. Os cartos baratos. E montache la tenda? Sí. Pero hai 6 meses que non vendo un peso. Roupa de Londres, xa me dirás ti.
Botei a rapaza hai mes e medio. E a semana que ven vou pechar. Vas pechar a tenda? Non o sabía. Non teño nin para pagar o alugueiro, Alex. Queredes outro café? Non, gracias. Mamá, podo baixar por outro videoxogo? Non, vai facer os deberes, anda. Pero non digo compralo, só digo a ver se me dixen cambiar este... Non, Dani, dixen que non. Vai pro teu cuarto. E co piso que vas facer? Eu que sei. Dani naceu aquí e se o deixo... E non hai ninguén que che poida botar unha man. O que máis me fode é que ninguén nos avisou. Ninguén nos dixo que a xente ia quedar sen cartos. Ninguén nos avisou de que o paro estaba outra vez aquí. Ninguén o sabía, Elisa. Xa. Pero sabían como learte para pedir un crédito. Para montar un negocio, para facer reformas. E pintaban todo de cor de rosa. E agora saben reclamar os cartos. Caracho, se saben. Gustaríame falar co dono do piso. Xa falei con el, Alex. Non hai nada que facer. Para a reportaxe. Está ben. Ainda que non sei se lle apetecerá moito falar con xornalistas. Toma. Iso é cousa miña. Gracias, Elisa. Gracias a ti. Preguntelle, pero non soltou nada. Que xa o descubriría. O vello tan zorro como sempre. Canto lle queda a Camaño? Un par de anos, está pendente do 3º grau. Tes algo que o relacione con Urbano? Montaron xuntos varios negocios. Unha discoteca, concesionarios de coches... Pero disolveron todo cando Garzón empezou a acosar a Camaño. Úsese, que non tras nada. Home, unha entrevista con un narco no cárcere non está mal para as páxinas do domingo, non? Non, visto así, non está mal. Que arrecendo. Se queres xa sabes. Que ofrecedes? Vieiras de primeiro e robaliza o sal de segundo. Pois non, grazas. Creo que teño unha oferta mellor. Hola. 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 Hola, Eva. Hola. Pizza. Grazas, pero temos mesa no Olivia. Imos. Imos. Chao. Claro. Chao. Mateo, non tes nada que facer. El deseña barcos deportivos e ti é xornalista. Eva é unha amiga. Por que non che queda outra? Cala, anda, cala. Mira, para que o saibas, houve unha época na que os xornalistas ligábamos mogollón. E supoño que tamén iades a restaurantes caros. Algúnha vez? Non vai querer falar, xa verás. Que gaña el? Quedar como un cabrón. Non fala nin de broma. Se queres apostamos algo. Xa veremos se fala ou non falas de fillo de puta. 10 euros. Feito. Lois. Podo falar con Ramiro Arias, por favor? Hola, Ramiro, boas tardes. Chamo do Nordés. Perdoa que moleste, que estamos facendo unha reportaxe sobre a crise real a que lle afecta a xente de Vigo. A ver, Wilson, pensas que se estivese non chos deixaron? A ver, home, son 5 ou 6 días, de aí non pasa. A ver, non me trates como se fose un prestamista, eh? Dame igual cando mos devolvas, pero que non os teño. Non tes 1000 euros? Non teño 1000 euros, Wilson. Mira como ando. 10 pavos, tío. 10 pavos. E cando levo 10 na carteira quere dicir que podo gastar 20. Son as miñas cantidades, non 1000 euros. Boas. Isto meu. Quedamos ás 5 co dono do piso de Elisa. Vou comer algo. Algo caro. E iso? Pois xa ves,
Tirando cartos son igual, ou peor que a ti. Ti sabes como é o tipo? Non, xa nos falará el. Eu digo que máis de 60, gordo e forrado. Destes cutres, sabes, que teñen o colchón a reventar de cartos. Non sei que ano estará, pero aposto por un tío sin escrúpulos. Que Elisa leva 10 anos de inquilina, hai que ser moi cabrón para poñela fora. Pois pregúntallo como se atreve a poñer na rúa a unha tipa cun neno pequeno. Que pasa, que pensas que non me atrevo? Xa veremos se yo pregunto ou non. Hola. Hola. Un cortado, por favor. Dous. Eu son Ramiro Arias. Ah, pois encantada, Alex. Este Lois. Que tal? Hola, non te levantes, por favor. Vou buscar os cafés e xa sento con vos un pouquiño, sí? Xa avisei ao xefe. Veño enseguida. Ven. Nin 60, nin gordo, nin forrado. E pinta de cabrón tampouco me ten. Vaite a saber. O mellor que escuche no café. Ainda non sei que pensas que che vai contar. Calquera cousa, co que abra boca chega. Tito Camaño leva 4 anos no caldeiro e ainda non concedeu ninguna entrevista. Era amigo do hermano túa, non? Algo así, traballaron xuntos, pero non o podo publicar. A non ser que cho conte o propio Camaño. Non vai chegar a tanto. Entón? Está cumprindo condena por narcotráfico, así que non creo que teña problema por falar das cousas polas que o meteron dentro. Como chegaban á costa, como desembarcaban, onde cachaban a droga, en fin. Te biches moitas pelis. E de mafia moitas máis. Non, en serio, non me gusta nada que andes metido nesta historia. É traballo. Non, xa non. Agora é persoal e non mola. Non mola nada. Berta, tranquila. Non me vai pasar nada. Iso que di nas pelis da mafia e ao final pasa. Pero eu son dos vos. E ao final sempre gañamos nós. Pero ti que pelis biches. Tranquila. Eu con Elisa sempre me levei ben. E co rapaz, Dani, ainda mellor. Pois poñerlle un procurador na porta. E eu que sabía que o facían así. E ademais, eu xa lle dixera que ia ir ao xulgado. E ela estuvo de acordo. Entendeu-no, creo. Podo lle sacar unha foto? Pois a verdade é que estive pensando pero prefiro que non, Como queira. Eu xa sei que son un malo da película, así que polo menos que non me paren pola rúa. Non pasa nada. Quería facerlle unha pregunta. Como toma unha decisión de botar unha familia da casa na que vive? Pensa que me gusta. Eu coñezo a Elisa dende hai 10 anos. E non é fácil. Xa sei que non é fácil, pero contame como fixo. Mire, eu aguantei todo o que puiden. Elisa paga 400 euros de alugueiro. E non é moito. Pero é parte da pensión que lle paso a miña ex. Estou divorciado. E sen eses 400 euros non me dá. Elisa leva 3 meses de atraso. E non me dá. Por máis voltas que lle dea, non lle dá. Así que eu a ela expliqueillo, dixenllo, pero... Se non dá, non dá. É así. E a todo isto,
Eu teño que ir indo porque lle dixen 10 minutos ao xefe e mira onde foi para. Só unha cousiña. Se estivese vostede no sitio de Elisa, que faría? Non o sei. Pero se cadra para os que lean a súa reportaxe a pregunta se esa outra. Como, por exemplo, que farían eles? Ou que faríades vos? Ou que faría calquera no meu sitio? Os cafés convido eu. Ata logo. Ten máis razón que a Dios. Lois, non me fastidies. Que queres? É un currante, necesita os cartos. Que queres, que lle regale a túa colega 400 euros o mes? Regálallos ti. Ata logo. Onde vas? Non volves ao chollo? Non. Vou de compras. Quen cho dixo? Para facerlle unha entrevista a un preso hai que pedir permiso a institucións penitenciarias e cubrir unha chea de papéis. Pensas que non o ia saber? E que facemos? Que imos facer? Confiar en que o señor Camaño non perda a cabeza. Non vas falar con el? Con Tito? Non, muller. A estas horas el xa sabe que eu sei que vai falar con xornalista. Con iso chega. Tito leva 4 anos dentro. Contará o que sexa para conseguir o 3º grao. Tito está aburrido, iso é todo. O noso problema non é o noso amigo Tito Camaño. O noso problema é ese xornalista toca collóns. Queres que me ocupe? Non, non imos facer nada, imos agardar. Teño ganas de ver esa entrevista. Sempre che gustou xogar co lume. Gústame mirar para o lume, pero non son un pirómano. En esta ocasión tampouco vou ser eu que no prenda. Quen é? Hola, Dani, son Alex. Está mamá? Non, non está. Creo que baixou o súper. Ah, vale, tanto ten. Mira, isto para ti. O Street Thunder, que pasada, grazas. Non é novo, Doume un do xornal e como eu non sei xogar... Se queres digoche como se xoga. Vale, un día destes vais e xogamos. Vale, pero despois das 7, que... Ata 7 teño que estudar. Iso está ben. Despois das 7 logo. Choca aí. Dalle un bico a mamá da miña parte, vale? Vale. Dani, que tal todo? Na escola? Ben, como sempre. Guai. Hasta logo, Dani. Chao. Pruebas. Wilson? Vou. E com 100 máis. Paso. Matadevos. Hoxe non tes sorte, Wilson. O bo da sorte é que cambia. Os meus 100 xa están aí. Os teus 100 e 300 máis. Así que queres xogar, Besos. E subo 200. Si queres ver as cartas, 200 euros. Quero velas.
Pero antes quero quitarche todo o que leves. Aí van os teus 200. E outros 500 máis. Wilson, que esta noite non tes sorte. $850. Todo o que teño. Vexamos logo. Póker de noves. Que? Queres amosar as cartas ou vas as cartas de recordo? Por ser ti, vouches amosar. Foi un placer, Wilson. Vai outra, veña. Non, eu deixo o sitio. Hoxe non teño a noite. As miñas felicitacións aos que gañaron e as miñas condolencias aos que perderon. Ata outra. Ata logo. Adeus, Wilson. Ata logo. Merda. Puta que pariu. Só acontece comigo. Bos días, Ana. Bo día, Horacio. Están agarrando por ti. Por min, a estas horas. Amelia leva media hora arriba, xa chamou 2 veces. Está con alguén? Creo que con Antón. Ui, se está con Antón van querer falar de números. E aínda non tomei o terceiro café. Que se sale ben. Grazas, Ana. Bo día. E esta é a que non se ingresou. Sí. Ata aquí as contas. Adiante. Hola. Hola, Horacio. Pasa. Senta aquí. Gracias. Que tal, Antón? Hola. Pasou algo? Quero que escoites unha cousa. Conta, Antón. Veño de recoller o coche da miña muller dun dos talleres de Choupana. E por casualidade atopei o xefe. A Pepe? A Pepe, sí. Había anos que non o vía. Díxome que ten un sobrinho deseñador que é quen lle fai os anuncios agora. O mes pasado meteu 2 planas. Vanlle ben os negocios. Coa crise, a xente non cambia de coche. Prefire pasar polo taller. O caso é que me dixo que estaba interesado en meter 2 planas outra vez este mes. Van ser todo boas noticias. As malas veñen agora. A publicidade do mes pasado está sen pagar. 6.000 euros. E Pepe díxome que lle dera un cheque a Wilson. Estás me dicindo que Wilson quedou cos cartos. Non pode ser. Eu falei con Wilson. Pregunteille polos 6.000 euros e díxome que Pepe aínda non lle pagara.
A ver, eu xa sei que isto soa raro, pero estou seguro de que Wilson non me contou a verdade. Sabes ti se Wilson ten algún problema? Non o sei. Pero vou non comprobar. Deixádeme falar con el. Antón, non será un erro, non? Sí, non hai erro. Faltan 6.000 euros. Merda. A historia de Elisa vai ser como un fío conductor e a través dela vou cotando a crise. Teño os datos dos impagados da comarca de Vigo. É alucinante. Desde o ano pasado a este triplicouse o número de familias que deixaron de pagar as hipotecas. Iso é normal. Hermida, non empecemos, Nun país de tendas, bares e constructoras, as baixas do consumo son dramáticas. Baixas do consumo. Non, deixa falar. Mira, hai un par de anos, neste país non pagaba a pena forrar. A inflación era alta, os intereses baixos, ou seja, non pagaba a pena meter os cartos nun banco. Era mellor gastalos. E todo o mundo compraba, o consumo disparouse, e os que tiñan unha tenda forrábanse. Elisa dixo que foron os do banco os que animaron a montar a tenda. Home, claro. E tamén foron os bancos os que venderon hipotecas a xente que non as podía pagar. E os que despois colleron esas hipotecas sen pagar e as venderon como produtos financeiros a outros bancos de todo o mundo. Os que encheron todo de lixo foron os banqueiros americanos, pero iso hai que sabelo. É porque aquí hai o triplo de paro que en América. Pois porque aquí, cando enfermaron os bancos e deixaron de dar créditos, a xente deixou de comprar o que sempre compraba, casas. Entón pararon as constructoras, os transportistas, os electricistas, todo dependía da construcción. Podíasme escribir unha columna. 300 palabras contando a crise, así, sen palabras raras, que se entenda. Non. Eu escribo en economía, non fago reportaxes de interese humano. Mateo. 300 palabras. Mateo, non podo resumir a crise máis complexa da historia en 300 palabras, sí que podes. Hermida, que vai quedar guai, xa verás. Queres un café? 300 palabras guais. Horacio. Agora non, Hermida. Que, Horacio? Que foi? Ben, imos tomar unha copa. Que? Culla a chaqueta, imos ao bar. Quero falar contigo. Pero se ti non bebes. Non. E quero che contar por qué. Veña. Dúas augas. Auga? Sí, Wilson, auga. Despois de varios anos en probar o alcohol, descobre que a auga non está tan mal. Xa verás. Vale. Vou experimentar. Wilson, antes de que ti chegases, eu vivín un par de anos nun pozo negro. Negrísimo. Xa o sei. Alcohólico, non? Alcohólico, sí. Alcohólico. Fun, son e serei alcohólico toda a miña vida. Pero xa non bebo. E sabes como conseguín deixar de beber? Non sei, pastillas, parches... Hoxe en día hai de todo, non? Non. Recoñecendo que tiña un problema. Non hai axuda posible se antes non te miras nun espello. Que me estás contando, Horacio? Non, Wilson, non. Iso sí que non. Non me tomes por idiota. Sabes perfectamente que hai un problema e sabes por que estou aquí. Faltan 6.000 euros. Pero non che vou pedir que me digas onde están. Quero que me digas se tes algún problema. Tes algún problema, Wilson? Pode ser que sí. Moi ben, o primeiro paso xa está dado. Que? Non me vas pedir que cho conte? Non. Vouche pedir que devolva os cartos. Por suposto, Horacio. Claro, eu non sei como... Mira, moi pronto vos devolver. Moi pronto non, Wilson. Valos devolver xa. Vende o puto coche que tes. E mañá quero os cartos no xornal. Ben, Horacio. É que
Non me podes facer iso. Xa, Wilson. Ou mañá non veñas. Hola. Pablo Castro. Encantado. Este é Paco. Tendes unha hora. Grazas. Así quedou Nordés, como lle vai a Horacio? Ben, non sabía que coñecía. Traballou un par de anos en Vila García. Non é que sexamos amigos, pero sí, claro que coñezo o vello. Pois ali segue, ao pé do canón. Saímos ao patio. Aquí non deixan fumar. Pensei que teríamos que falar a través dun cristal. Como nas pelis. Pois non, home. Imos falar no xardín, como as marqueses. Non o pode aceptar, Alex. Elisa, é un préstamo. Aceptas cartos do banco e non nos vas a aceptar dunha amiga? Os bancos xa non me deixan cartos. Pois por iso, veña, colle os cartos. Non, non. E tampouco quero que lle faga regalos a Dani. Son bella para videoxogos. Deronme a min e regalei a Dani. Se non fose por Dani, eu podo amañar, largar para outro lado, pero Dani ten que ir ao cole, ten que xogar co equipo. Veña, non te preocupes, todo Dios está igual. Perdón un momento. Mira, temos máis tallas e máis cores, se queres. Elisa, ata logo. Xa falamos, vale? Claro, ata logo. Queres probalo? Vale. Tiñas 20 anos, pouca cabeza e ganas de foder. Quen non se ia meter contrabandista? Unha cousa é o contrabando e a outra é o narcotráfico. Home, non me fodas. É o mesmo. Eu non lle meto a droga polo nariz a ninguén. Poñía no mercado algo que moita xente quería mercar e que o Estado, ca súa hipocrisía habitual, non permitía vender. Volvería a facer? Nos mesmos tempos e nas mesmas circunstancias, seguro que sí. Pero sabendo o que sei, non me volverían coller. Pensa vostede que a industria galega do narcotráfico segue viva? Non. O costo e a coca que consumides os xornalistas cultivas en Lugo. Pois claro que segue viva. E gobernada por quen? Pola mesma xente? Home, algúns tivemos que retirarnos. Ou cambiar de oficio. Cambiar de oficio? Non é tan fácil. Cambialo ou maquillalo. Xa sabe, de narcotraficante a consultor. Estamos falando de alguén en concreto? Estamos falando de Urbano Puga. Urbano Puga. Eu tiña un par de concesionarios de coches nos anos 80. Urbano era un home emprendedor, un home espelido. Coincidín con el... Señor Camaño, levo 15 anos traballando en Vigo. Sei que vostede e o señor Puga foron socios en negocios de descarga. E tamén que montaron xuntos unha discoteca en Samil. O Cisne Negro. Que tempos, amigo, que tempos. Actualmente, cal é a súa relación con el? Digamos que estou algo decepcionado. Hai tempo que non me ven visitar. Mira, xornalista, dille a Urbano Puga que desta vez non vou contar nada da nosa bella relación, pero que calquera día me vai volver á memoria. Eu non falo moito co señor Puga. Tanto ten. Vas publicar a entrevista, non? Pois entón a entender que estou farto de estar no caldeiro. Que lles meta presión os suíces, hostia. Que me saque de aquí. Así que era iso.
O que? Estou aquí porque vostede quere presionar a Puga. E non se cho correra. Que carallo vos contan na facultade? Que? Hermida, estás aí coa columna sobre a crise, non? Sí. Xa teño a base teórica sobre a que apuntar e agora estou definindo o estilo. Xa, é que non debe de ser fácil. Pois non, tes razón, non é fácil. Así que, se non se importa... Sí. Ves, se precisas axuda, xa sabes, Non, grazas, non. Non é por faltar, pero tes que entender que para isto é preciso un coñecemento profundo. Ademais de unha capacidade de síntese enorme. Como os contos para rapaces. Que? Pois iso, como os contos para os nenos, que levan dentro cousas moi profundas, pero están sintetizados. Como a ti dixeches. Ti tes fillos, non? Teño 3. Pois podesllelo contar a eles. Seguro que sabes como. Eu non sabería porque non teño fillos e tampouco se me dan moi ben os nenos. Pero ti seguro que sabes como. Ben, xa non te molesto máis, Hermida. Perdoa, Agur. Horacio, tiñes razón. Fíxome vir ata aquí para contarme as súas batallitas, pero o que quere é presionar a Puga para que o saque do caldeiro. Eso que escoito non será unha risa, non? Non, xuruche que non me estou rindo. Ademais, a entrevista ten valor en si mesma. Non és ningún monicreque. E digoche unha cousa. Aínda nos pode valer para presionar o amigo Urbano. Sí, non te preocupes. Vémonos mañá. Veña, po traballo. Sí? Perdón, falaches con Wilson? Sí. Mañá vas ter aquí os 6.000 euros. Ímolo deixar así. Home, a verdade a min non me Antón, parece que... ímolo deixar así. Cuidado sí que está así, pero o mercado non está para ollas como estas. Peñalito, non me fodas. Sabes que podría vendelo por moito máis. Necesito os cartos. Wilson, ti és vendedor. Non digas esa frase. Os dous somos vendedores. Pero tamén quero pensar que somos amigos. Lito, estou nun apuro. Está ben. Non entendo como puide ser tan parvo. Ten a primeira entrevista con Camaño desde hai 4 anos. Mira ti que parvo. Horacio sabía. Sabía e non me dixo nada. E para qué? Sabía que ias volver coa entrevista, iso é todo. Que che contou de Urbano? Nada, o que quere é que Puga presione algún xuizo. Non me dixo cal, claro. Concedeuche a entrevista para mandarlle un aviso Urbano, claro. Iso é, utilizoume para dicirlle desta vez non conto nada, pero cuidado que o mellor recupero a memoria. Que cabrón. Pero, en fin, te la entrevista, non? Claro que a ten. É só que está fodido porque ás veces segue parecendo un novato. Dime. Alex, reunión. Estamos esperando abaixo. Vais agora.
Hola. Hola, Alex. Perdoa que te moleste, pero quería falar contigo. Claro, non te preocupes, acabo de chegar. Tomamos un café? Ou damos un paseo, como queiras. Que tal? Pensaches nalgúna solución? Pensei, sí. Adiante. Hola, Antón. Hola. Sente, por favor. Wilson, onte falei con Horacio. E quero que saibas que para min non é unha situación fácil. Sei, non. Toma. €6.000 e as miñas desculpas. Aceptadas. Gracias. Non o vas contar? Non, contarei no despacho. Antón. Non volverá a pasar. Sinto. Elisa, non é tan malo. Sí que o é. É como renderse, como non dar feito. Iso nunca se sabe. Ides estar ben, xa verás. Dani está feliz. Para él, a casa dos avós é como paraíso. O mellor ten razón. Eu non o vexo tan claro. É como volver atrás. Aguantar a miña nai. Criar o meu fillo onde me criei eu. Buscar traballo. Algo veiche parecer. É Mondariz, non? Non, é nunha aldea que se chama Vilar. É un sitio precioso. Tes que vir algún día. Canto os instaledes, convídome a comer. Ai. Veña, muller. Son un desastre. É que non tiña que ser tan difícil. Hai xente que ten 3, 4, 5 fillos e eu non me apaño cun só. Non digas parvadas, Elisa, faime un favor. Non é culpa túa. A crise da que se fala na tele nos xornais existe e hai moitísima xente que o está pasando mal. Xa, en fin. Só quería que o soubeses. A túa reportaxe non vai ter un final feliz. E moitísimas grazas polos cartos. E vouchos devolver en canto poida, de verdade. Non hai presa ninguna. Ai, teño que marchar. Teño que facer a mudanza. Marchades hoxe? Sí, entre hoxe e mañá faremos un par de viaxes. Grazas outra vez, Alex. Sí, Pódese. depende. Está solucionado? Sí. Senta. Só quería darte as gracias. De nada. Pero creo que me debes unha explicación. O que pasa é que non teño sorte de cara. Esa foi a miña excusa favorita durante anos. Non teño sorte de cara. E seguía bebendo. Eu non son alcohólico, Horacio. Pois ti dirás. Mala sorte cos cartas. Póker. Xa sei que o sabes, pero ainda así voucho dicir. O xogo pode ser moi perigoso. Sei, non. Pero agora teño todo controlado. Gracias outra vez por deixarme quedar. Sabes cal era a miña segunda excusa favorita? Dormía vestido, almorzaba con licor café antes de sair para traballar, repetíame. Non pasa nada. Teño todo controlado. Polo menos colleu os cartos. Vaya merda de mundo. Que sexa tan difícil que unha amiga acepte que lle deixes cartos. Marchar para a aldea non é tan malo. Iso pensaba eu, pero cando oín falar... Que? Era como ver alguén derrotado. Xa, aínda así, non é tan grave. Home, Lois, ten que pechar a tenda.
Deixar o piso e marchar co fillo a vivir na casa dos vellos. Quixera verte a ti. Alex, na vida non se pode gañar sempre. Mira o Celta. De que merda falas? Non, a ver. Só digo que o Celta segue vivo, non? E que sería hostia que gañase sempre. Pero non é así. Pois na vida igual, gañase, pérdese a seguir. Ao final vou chetas que dá a razón. Filósofo. E outra cousa, non deberíamos estar aquí chorando pola derrota. Marchaban hoxe, non? Entre hoxe e mañá, teño que facer varias viaxes. Pois iso. Veña, vamos. Hombre. Ti queres axudar, non? Pois veña. Vou te ensinar filosofía, pero da práctica. Vamos. A crise financeira non ten que ver coa escaseza, nin coas pragas, nin con pandemias, nin con ningún tipo de catástrofe natural. Esta é unha crise únicamente humana. A súa xénese hai que buscala na ambición, na avaricia, na falta de escrúpulos de homes e mulleres que teñen nomes e apelidos. Carallo, Hermida. Enténdese? Perfectamente. Sigue. Xa veredes o final. Xa sabedes, como diría, sensible, como as reportaxes de Alex. E máis alá das medidas capitalizadoras dos gobernos, máis alá das necesarias normas que regulen o fluxo de capitais, quizáis a saída da crise sexa tamén humana. Fronte á ambición avariciosa que a iniciou, haberase cadra que acudir á confianza e á solidariedade. Que os bancos volvan confiar nos bancos, sí, pero tamén que o cliente confíe no empresario, que o veciño lle compre ao veciño e que, en definitiva, insiramos desde abaixo a dose de xustiza que o sistema precisaba. Que? Que vos parece? Hermida, eu non sabía que eras un hippie. Eu case choro coa emoción. Vante botar do mercantil, Por antisistema. Sí. E a ver se non te acusan de terrorismo bolsista. Sodes infantiles. A ver, home. Onde vas? Pero non te enfades. Veña, en 3 viaxes facémolo. Dame isto. E Dani? Subiu, non sei que esquecera. Que é isto? Veña, imos facer a mudanza como Dios manda. Alex, que é isto? Unha furgo. Temos a tarde libre, así que veña. Nunha viaxe rematamos. Elisa, xa está. Guau, que pasada, vaya furgo. A que mola. Pois imos meter aquí todo o que teñades na casa e ímolo levar a casa dos amos. Que me dis? Pode ir detrás? Podes vir comigo arriba, que hai cousas que baixar. Veña, vamos. Perdón un momento. Hola. Sabes, marchamos hoxe. Sí, sabes. Elisa, espero que todo che vai ben, que teña sorte, pero perdóame porque eu non puiden facer outra cousa. Supoño que non. Toma. Isto é teu. O bonito sería que non o quixese, que che o devolvese. Pero sabes que non podo. Non pasa nada. Imos para casa dos meus pais. A comida temo la paga. Adeus, Ramiro. Adeus.
Ola, sou Wilson. Que tedes hoxe? Ah, interesante. Fame un sitio, sí? Que me fagas un sitio, hostia. Pois claro que teño cartos. Desde cando vos xogaste en cartos? Vale. As 2:30, non? Sí. Chao. Increíble, Hermida criticando o capitalismo. E quedou ben ou non? Sí. Lois, ti líchela. No. Hoxe non estou para esforzos. Ai, que este home xa non está para certos traballos. Ah, logo perdín algo. Ah, que estades falando de sexo. Ei, que un iso xa medalla de ouro, Reunión. Kiko. Que dis hoxe dos Acuario? Acuario, afrontará o reto de amosar o furor da túa virilidade nunha noite afrodisíaca. Espero que me entendas. Entendo, sí. Que tiña que ser precisamente hoxe. Chegou, Wilson. No café no vin, iso é que non chegou. Conseguíchelo. Telo pola liña 2. Grazas. Imos ver como anda ese cabrón. Conversa privada, Celia. Tito, eu traballando, xa sabes. E ti que tal? Claro, aburrido, xa o dicía eu. Sei, non sei, todo Vigo está pendente das túas declaracións o domingo. Xa sei que non és imbécil, pero quen sabe? Así que podo estar tranquilo, non? Non te preocupes, diso xa me encargo eu. Sí. Sí, veña, cóidate. Falamos. O problema non és ti, señor Camaño. O problema é ese toca pelotas. Xornalistas do carallo. Queremos falar contigo. De que? Da túa adicción ao suco. Non preciso a vosa axuda. Eu non sou como a vos. Non sou ningún enfermo. Wilson, espera, que faltaba. Espera. Eva, que nos está pasando? É que non sei que me pasa, Adrián. Estou moi confusa, non? Antes ese coche estaba aparcado diante da miña casa. E agora está aí fora. De verdade non sabe lo que che pasa. Mateo. A ver, que non teño todo o día, para andar con parvadas. Eva, eu... Vanse encantar os profesionais. Non te van defraudar.